Sacramental de Santo Isidro. É a necrópole eclesiástica máis antiga de Madrid. A súa construción comezou a realizarse en 1811, detrás da ermida de Santo Isidro, sobre o Cerro das Ánimas, nos arredores da cidade. Trátase dun cemiterio privado, para dar digna sepultura aos cofrades da Pontificia y Real Archicofradía Sacramental de San Pedro, San Andrés, San Isidro y de la Purísima Concepción. Cunha gran superficie, aproximadamente 120.000 metros cadrados, distribúese en sete patios. Pola súa antigüidade e estrutura, destacan os de San Pedro, Santo André e Santo Isidro, con planta rectangular en forma de claustro con nichos. Algo posterior é o da Purísima Concepción, cunha columnata porticada. A riqueza artística que hai neste camposanto dá conta da importancia que tivo durante o século XIX. Así, sería o lugar escollido para enterrarse por xente da aristocracia, da política e da arte. Como curiosidade, cabe sinalar que en 1842 trasladáronse a este cemiterio os restos mortais da famosa duquesa de Alba, retratada por Goya, inhumada en 1802 nunha igrexa da Compañía de Jesús. Tamén estivo soterrado o propio Francisco de Goya, aínda que en 1918 os seus restos foron levados á ermida de Santo Antonio da Florida. Entre as numerosas obras funerarias que hai, destacan o Panteón dos Homes Ilustres, no que estivo Goya, o dos Duques de Denia, en forma de pirámide truncada coroada por unha cruz, o de Alejandro Lasalle e o Guirao, do escultor Agustín Querol.